somos de terceiro e traemos unha idea primeiro. Gustan os moitos cans, pero as rúas limpas máis. Se o teu can fai unha caca, non a deixes na praza. Recolle sen dubidar, é rápido e fácil de facer, xa verás. Así cuidamos a saúde e tamén a nosa actitude. Un barrio limpo é genial, para xogar e pasar sen igual. Grazas por colaborar, entre todos podemos mellorar.